Desde pequeniña dibuixaba figuríns femeninos e vestidos. Era pesadísima con isto, de verdad. Estaba constantemente dibuixando figuríns estaba un pouco obsesionada. A mí me gustaría traballar cunha cadea dun supermercado e facer as marcas blancas. Bueno, é unha especie de soño pop que eu teño. Os referentes de hoxe é un referentes de creatividade, de como se construe a identidade, a imaxe, incluso a marca dun país. É un proceso que pode levar anos, décadas, incluso séculos. E podese facer dende ámbitos moi diversos, a gastronomía, a música, a literatura, pero tamén dende a imaxe gráfica e tamén, por suposto, dende a moda. Hoxe, os nosos dous referentes veñen deses dous eidos. Melania Freire, que tal, como estás? Moi ben. Pepe Barro, benvido. Grazas. Que prazer tervos aquí os dous para falar. Nun primeiro lugar, se me gustaría falar precisamente diso, da construción da imaxe dun país, do noso imaginario. Que nos representa, que fala de nós, de que maneira se pode imaginar unha Galicia en canto a comunicación visual? Eche unha pregunta ben complexa, Sei que para empezar empezo forte, sí. Sí, porque eso depende de moitas cuestións, de persoas moi diferentes e, ademais, en cada tempo é diferente, non? A imaxe dun país vaise refacendo cos anos. Non é igual principios do século XX que principios do século XXI. A historia marca todo iso, non? Entón, é unha construcción constante, non? Día a día, non? A pesar diso, sí hai elementos que, polo menos na nosa historia, permanecen. Non? Hai simboloxía, hai sinalética, hai signos que sí permanecen ao longo dos séculos, non? Sí, tamén creo que de cara a crear como novas iconografías para a transmisión visual dunha cultura, radica tamén moito en mirar cara dentro da propia cultura, non? De reflexionarnos desde dentro e desde fora, que aparte, ao final, non inventamos nada novo, é a construcción dunha tradición, non? A cultura en sí mesma elabórase deste xeito, non? Pero sí que esa mirada cara dentro e tendo en conta no país no que estamos creando, no? Galicia, que é unha cultura con moitas escisións en moitos momentos determinados, non? E creo que ao final creo que sí que se está construindo dunha forma moi nova, contemporánea, interesante. Hai como un enriquecemento moi interesante agora. E ademais sen perder de vista o pasado, porque, bueno, agora poñemos en común as causas que vos unen, os fíos invisibles que unen unha xeración case separada por 40 anos de vida, pero ti, por exemplo, Melania, estudaches nun momento da túa vida o pano tradicional. Que descubriches unha vez que entraches nese álbum do que era a túa casa familiar e descubriches que aquelo era un queixón de tesouros? Sí, a descoberta xa estaba, o proxecto veu despois, porque en realidade responde a unha pregunta que eu tiña desde pequena, que era como me relacionaba eu con unha tradición oral que recibía, pero que, sin embargo, e que sentía como propia, pois os contos que se me contaban ou os obxetos que atopaba na casa, pero que eu non vivira. O sea, eran obxetos con unha carga simbólica importante para min, da que eu non tiña un conocemento físico. Entón, para min, respondeu máis ben a unha necesidade de crear unha iconografía, unha tradición que a min me servise para conectarme, entendendo que é algo que lle pasou a moitas xeracións, desde as persoas que teñen agora 40 anos cara máis novos, non? Hai unha escisión de vivencia, porque tamén a viviron os nosos pais cando se criaron en casas de aldea e pasaron casi do medievo a nivel de ferramentas, ou meus pais, por exemplo, non tiñan luz, quero decir, e hasta a actualidade, non? Somos fillos desa xeración. E a miña, digamos que isto viña dunha necesidade de resposta e de reconexión a través de que pasase por min. Ti, a pesar do teu urbanitismo actual,
Tamén tes todo iso dentro de ti, verdade, Pepe? Sí, eu queríache contar, ou queríamos contar que eu teño dous referentes familiares que non é que me marcaran formalmente, como quizáis si foi o caso de Melania, pero que sí pesaron en min desde moi novo. Meu avó paterno deseñou unha máquina de mallar, para mallar o trigo, que separaba a palla por un lado e o gran por outro, non? Que ademais lle puxeron de nome na posguerra civil, puxeronlle Campeva, que viña sendo as iniciais de Campolongo, Pérez e Varela. Campolongo era o lugar, Pérez era o meu avó e Varela era o outro socio, realmente o mecánico, non? O que ideaba as cousas, non? Bueno, non ten que ver formalmente co que eu fixen despois, pero esa cousa de idear cousas que está implícita no deseño, pois que ten unha parte de servizo á sociedade, non? E por outro, meu avó materno, que era comerciante, en realidade vendía tecidos, que era os lugares onde se mercaba o tecido para facer os traxes, porque roupa feita non había, non? E este señor, que non tiña nada que ver co seu traballo cotiá, pois deseñou unha xabroneira, porque el gustáballe que o xabrón estivera en xoito e non mollado. Entón deseñou unha xabroneira que poñía o xabrón así como nunhas gallas de canto e entón o xabrón escorregáballe e mandouna fabricar e lle puxo por marca o RAB, que ven sendo barro ao revés. Eu creo que non a chegou a comercializar e eu de pequeno escachicei centos delas, non? Porque eran de louza, non? Pero, bueno, teño unha, gardo unha que é a única que se conserva, non? E son, bueno, pezas emotivas que me gusta lembrar, non? Sí, que ao final tamén te constitúe. Quero decir, o que vai implícito nos obxetos que atopas e que teñen unha carga simbólica importante, como pode ser esta xabroneira, non? Ou na miña casa os cobertores que atopo na casa, que falábamos previamente, non? E que todos esos obxetos que constitúen máis alá dun obxeto. O sea, cal é a carga que traen implícita coa que eu creo a miña iconografía ou a miña tradición, non? Ou que constitúen un referente, unha peza que originalmente, bueno, podía ter máis ou menos carga simbólica para os que aportaban, non? Pero que aí está a orixe de moitas cousas, non? Que está como a herdanza. E ademais, no caso do pano tradicional, incluso era un xeito de comunicación, porque, segundo como levases anudado, podría diferenciar o teu estado civil, a túa idade, rasgos da túa personalidade e da túa identidade que dende fora ningunha outra persoa podería descubrir, non? Sí, absolutamente. De feito, ese proxecto que foi a meu TFG, cando me graduei foi con ese proxecto, viña da unha foto da miña bisaboa que estaba pendurada na parede na casa dos meus avós maternos. E foi unha imaxe que sempre me mirou. Pero, claro, quero dicir, temos un alonxamento da idea original do pano que, sin embargo, constitúe ten como unha carga tan potente a nivel visual, non? Porque cargamos tamén sobre ese cubrimento do cabelo moitas como decilo? É moi complexo, non? Porque respondía por unha parte a esa orixe castradora que viña de todas as relixións e por outra era un elemento de beleza que elas utilizaban para ir á misa ou ese pano de seda que só tiñan un e o usaban toda a súa vida, non? A mí eso interesoume moito desde pequeniña. E forma parte de min, claro. Creo que todo isto forma parte da construcción de país e por se alguén que está vendo referentes non vos ubica especificamente, decir que Melania Freire é unha diseñadora de moda. Antes diso, estudiou Belas Artes, os dous Estados Unidos na orixe polo debuxo, polas ganas de contar e de comunicar no trazo, e ademais foi a gañadora do Talento Novo na pasarela Mercedes-Benz Fashion Week de Madrid, cunha colección baseada, ademais, na pura arte. E no caso de Pepe Barro é un constructor baixo o punto de vista da marca Galicia, porque os seus trazos, a súa imaginación, a súa visión
que é unha forma máis de comunicar, está detrás de deseños e de logotipos que todos recoñecemos e coñecemos, institucionais, de marcas empresariais, e que está detrás tamén do imaginario de como nos vemos nós e de como nos viches ti. Escoitei unha charla magistral sobre como creías que se inspirara Castelao para deseñar a revista Nós, e vendo o deseño da túa cabeceira do diario Nós, contanos, por favor, un pouco, Pepe. Sí, mira, Castelao parte en Nós coa estética do seu momento, que é o modernismo internacional. Son as tendencias internacionais, o modernismo, que xa xurdira na Inglaterra de mediados do século XIX. E Castelao está facendo iso no ano 20. Pero ainda así era a tendencia dominante en Europa e traballa dentro desos códigos, non? E acude ademais a bellas representacións dos libros retablo que situaban a diversos santos, personaxes nas capas, non? Que é un pouco o que el fai na capa da revista Nós. Claro, eu non traballo así, non traballo con cousas modernistas. Non pode ser, é dicir, eu son un home do tempo, non? Entón, traballo cos códigos do deseño internacional actual, non? Pero tamén como Castelao non deixo de mirar as nosas tradicións. Entón, bueno, pois a chispa xurde cando te das conta que a palabra nós leva un til central, no, e que ese til que se grafía tradicionalmente con unha inclinación á dereita, pois se o reviramos para a esquerda, pois aparece unha diagonal, unha oblicua, unha liña oblicua, que se a pintamos de azul, o referente para todos os galegos é a nosa bandeira. Entón, simplemente con esa chiscadela gráfica podemos contar moito. Pero dentro da linguaxe do noso tempo. Aí é un pouco que comentaba antes, que en cada tempo hai que facer unha recreación, non? Da tradición. Non? E ti chegaches a Pasarela Cibeles directa da Tate Modern Gallery de Londres? Como foi esa transición de levar a arte, os tecidos e a facerte con ese galardón tan codiciado? Bueno, eso foi unha odisea absoluta, porque eso era o meu proxecto fin de estudos. Eu estaba visitando Londres para unhas entrevistas para facer prácticas en empresas de moda. Nese momento xa tiña, bueno, finalmente fume a Amberes, pero fun a Tate e era tan fermoso ver as salas repletas de toda a trayectoria de Hockney, os cadros, ese mix da identidade corporativa da Tate, ¿no? Como todo influe e todo crea diferentes capas de significado na realidade, ¿no? E a miña intención en todo momento era captar as diferentes capas de sentido que tiña esa visita, o sea, como facer unha pequena un piranesi para o total, o global, ¿no? Todo o que rodeaba a esa obra. Por lo tanto, na colección, ao final, era casi como un cadro apropiacionista do contexto. Tanto das pinturas de Hockney nos Ángeles nos anos 60, que pintaba a man sobre as teas, todo está pintado a man. A miña entrada da exposición. Os códigos estéticos vinculados ao deseño gráfico parecenme fascinantes, porque toda a codificación que se crea a través da palabra, que, bueno, claro, aquí teño a persona máis adecuada, crea ese contexto ideal, funciona por sí mesmo. Eso, son unha apaixonada de todos os códigos visuais. E eso formaba parte tamén. Era eso, unha especie de oda personal para coa arte e o contexto, non? A mí xérame moitísima curiosidade como chegastes ata aquí. Porque a pesar do denostadas aparentemente que poden estar actualmente as humanidades, ti procedes de Belas Artes, ti dos estudos de filosofía e letras, pero en que momento Belas Artes se converte en moda e filosofía e letras se converte en deseño?
Bueno, no meu caso a culpa está un pouco nos constructivistas rusos. Bueno, Son dito culpables así de moitas é unha cousas, butad, sí. pero claro, cando eu os meus heróis cando estudaba sexto de bachillerato ou despois o COU, pois eran os impresionistas e a súa lectura de biografías que comezaban a aparecer nas librerías, pois eran realmente os meus heróis, non? Claro, vas medrando, na universidade coñeces os libros nos que se falaba do constructivismo ruso, non? E como os constructivistas ligaban a arte coa produción, decían eles, que era, de alguna maneira, o que hoxe chamamos diseño industrial ou diseño gráfico, non? É dicir, é a comunicación pensando as mensaxes para que sexan entendidas, pero sempre tamén con un punto de ambición intelectual, de ambición poética, non? E daquela, esa maneira de entender a arte como un servizo público foi o que a min me levou a variar o meu rumbo e estudar deseño gráfico en Barcelona. Esa é a cuestión. A idea da arte total, non? Isto de arte Sí, trasladada e a arte a todos os e a aspectos. sociedade, sabes? É dicir, poder... lembro que leía así a cosas en Cuba deseñaban unhas caixas de galletas que si cadra eran a única arte que vira a xente nunca, non? Bueno, pois esa vontade, non, de facer produtos de supermercado ou caixas de galletas, non? Con unha ambición poética tamén, pois foi o que a min me decideu a ir por ese camiño, non? Sí, de feito, Popova e Stepanova, que eran mulleres vinculadas ao constructivismo, as estampacións que facían nos traxes, eso, para min, tanto eles como Sonia Delaunay son referencia absoluta e o traballo na Bauhaus tamén, que tamén está moi vinculado aos códigos visuais do diseño gráfico. Pero que ao final, sí, como leválo a outro lugar, que non sexa secundario, sino principal no sentido de comunicación. Sí, bueno, Annie Albers na Bauhaus fai uns tecidos maravillosos, non? E feitos con esa ambición que ia máis alá de unha simple peza de tea, non? E como ela, pois, naquele momento se redescubre tamén ese papel do tecido como un elemento comunicación fundamental, non? De por sí, un dadaísmo coa palabra tamén, coa letra, así, como espacio límite, como que son momentos onde o límite entre a arte, a moda, a arte, diseño gráfico. Sí, certamente, sí. E no teu caso, sabías que a meta era a moda, pero decidiches empezar por Belas Artes. Necesitabas a necesidade de ter unha formación artística máis completa para despois poder centrarte. Gustaban as dúas vías, quero decir, desde pequeniña dibuixaba figuríns femeninos e vestidos, era pesadísima con isto, de verdade, o sea, os meus pais poden dar boa conta de isto, porque estaba constantemente dibuixando figuríns, estaba un pouco obsesionada. Pero sí que sentía a necesidade de ter unha primeira conexión tamén coa historia da arte, con profundizar en debuxo, fascíname o dibuxo, encántame. A miña ferramenta, entón foi unha boa decisión por varios motivos. Primeiro, porque efectivamente cumpriu a súa función e ese aprendizaxe despois apliqueino literalmente nas miñas coleccións. A arte está aí, está pintado a man, é como non fago unha distinción, é un soporte para min, que me fascina o patronaxe. O sea, quero dicir, sí, é un novo soporte para min. Pero tamén me abriu a vía a dirección de arte en cine, que estou, o sea, levo anos tamén traballando nesto. É expansivo. Quero dicir, a moda está aí, o proxecto artístico, todo se comunica, todos son eu e que, bueno, mentras poida seguir expandindo, tocando novos territorios nos que coñecerme tamén a min mesma será un privilexio.
un regalo. E que atopastes na casa cando avisastes deste cambio de rumbo e, sobre todo, de onde credes que ven a creatividade e a arte que levades dentro? Porque estudiando Filosofía e Letras non sei como se di na casa. Marcho a Barcelona porque hai unha carreira nova, ou, bueno, non tan nova, porque de verdade que levaste comunicando en canto a imaxe gráfica séculos, pero se cara a túa familia dixoche, que vas a facer? Sí, era bastante descabelado ese plantexamento, pero, bueno, tiven a sorte de que me apoyaron meus pais, non? Sobre todo miña nai. Bueno, e conseguín ir alá, estiven alá 2 anos, tiven algún profesor que me marcou de por vida e coñecín máis a fondo algo que só intuíamos aquí, non? De lonxe de como era esa profesión, non? Hoxe está moito máis generalizado, pero pensa que naquel momento, estou a falar do ano 75, por exemplo, en Madrid non se podía estudar nada parecido, non existía. Bueno, desde logo en Galicia xa, bueno, nin sequera había Belas Artes, non? É dicir, que para estudar Belas Artes tiñas que irte fora do país, non? E para facer deseño no ano 75, pois tamén tiven que ir a Barcelona. E foi unha experiencia moi agradable, non? E aprendí moito, a verdade. Sobre todo tamén pola cidade, non? Porque pasar dunha vila como Pontedeume ou unha cidade como Santiago a unha cidade como Barcelona é mesmo o contacto con Cataluña, que é outra dimensión, non? Entón, eso todo pois me forneceu, pois reforzou as miñas inquedanzas, non? Aínda máis. E no teu caso? No meu caso, abriron o camiño. Eles, o sea, sí, nese sentido, son moi afortunada, porque sempre entenderon, a veces pois, con máis ou menos dificultade, porque sí que é verdade que a veces a miña perspectiva laboral que vos comentaba, no? Que en tantas vías se quedan un pouco... Non entenden moi ben, bueno, neniña, pero ti que queres, entón? O sea, Belas Artes, ou tes o teu proxecto artístico, fas coleccións, agora cine, non... Pero enténdeno porque saben ver en min, non? Como me sinto con todas estas vías, os descubrimentos, ven a emoción tamén, non? E sí, teve moitísima sorte. Tamén eles viñan da cultura, eles formaron parte de Fuxan os Ventos desde moi novos e miña nai ainda me contaba fai pouco que cando salía da casa para tocar esperaba o último minuto e dicía, teño que marchar, e marchaba correndo para que, bueno, cando vivía na casa dos meus avós. Entón entenden que non teño que marchar porque teño que facer este proxecto, porque me apetece. Son moi afortunada, sí. Supoño que lle pasa a todos os artistas e calquera que se dedique a un proxecto creativo que deba ser, en última instancia, xulgado / interpretado polos demais. Non sei se hai disonancia entre... Hai veces que creades algo, que queredes expresar e as cousas que vos contan despois en canto o receptor o recibe, se iso vos enriquece ou vos entristece. Non quería dicir iso, quería dicir outra cousa. Ou, sobre todo, como se levan nun mundo suxeito a crítica unha posible crítica negativa ou que non acabe de encaixar o que se quere expresar. Sí, bueno, as críticas negativas eu levabas moi mal de novo. Pero cos anos te das conta de que sempre aprendes algo do que che din, porque ademais, desgraciadamente, tes poucas respostas que te chegan, non? Do público, dos usuarios, non? E cando hai algunha crítica negativa, bueno, sempre tendas a valorar, a ver hasta onde é certo o que din, pois sí ou non, pois ten razón, ou ten razón en parte. E claro, cando recibes opinións favorables, pois sínteste moi gratificado, non? Entón, de todas formas, é moi diferente o traballo dun artista que fai, dun artista pintor, ou un artista escultor, ou músico, que dun deseñador gráfico, non? Porque un deseñador gráfico xa pon toda a carga en que sexa entendida a mensaxe que queres contar.
Ás veces non o consigues, claro, e esa é a frustración. Sobre todo cando traballas con certa ambición, vas polo gume da navalla, facendo equilibrio entre que sexa recibida a mensaxe e un certo afán desa ambigüedade que lle fornece un suplemento poético, non? A mensaxe, non? Entón, bueno, sempre está aí ese equilibrio, non? É que xogades un pouco nesa dualidade entre o evocador, o que non sexa meramente descriptivo, porque para iso, bueno, temos as palabras e temos a prosa, e que sexa evocador, que sexa creativo e ao mesmo tempo que se entenda a mensaxe, non? Non sei se algunha vez che pasou que non chegaba a mensaxe como te querías. Sí, houbo unha en concreto moi dura para min, pero precisamente polo duro foi moi enriquecedor, porque sí, foi non encontrar artistas novos na Cidade da Cultura e eu iba ali, era a primeira vez que presentaba os meus panos nese contexto con, bueno, viñan comisarios de Madrid que escoitaban o teu proxecto, estás moi rodeada de artistas de todo o país e de fora tamén. Eu fun ali cos meus panos, coas mulleres, cos panos dunha muller que pertencía a unha muller anterior a elas e non sei que. E cando rematei, o director do encontro díxome: está moi ben o teu proxecto, pero hai tradicións que nacen, viven e teñen que morrer. E dixen, non entendeu nada, pero coa mesma, a min nese momento, claro, quedeime devastada, pero casi nese mesmo instante dixen, vale, que eso é que non estou facendo... O sea, teño que chegar máis á esencia da cousa. E dime conta que a esencia pasaba porque tiña que pasar por min. O sea, eu ali nese encontro fun tremendamente didáctica na forma de expresalo. E en realidade non iba deso, non son unha experta no pano, simplemente me toca, de alguna maneira. Entón, sí que eso me axudou a darlle a volta. No, isto pasa por ti. O que pasa que na nosa cultura os panos das mulleres teñen unha carga determinada. Eu ia te contar que Luis Seoane, cando está en Argentina exiliado, vai ver ao seu amigo Antonio Baltar, que estaba traballando de médico ao pé dos Alpes, nun territorio no que había indios, crioulos, que eran mineiros, vivían malamente ali, non? E Antonio Baltar os atendía como médico. Tiña un jeep que circulaba. Vai a ver Luis Seoane e a súa muller Maruxa, van a velos, que eran amigos, e pasan ali un mes. E Seoane debuxa, fai moitos debuxos, pinta algún cadriño pequeno, moita acuarela, non? Coa idea de acumular esbozos para logo reelaborar, non? E entre os 1000 dibuxos que ten, hai dúas láminas que el debeu coller a súa dona Maruxa co pano atado e dibuxou 1000 maneiras de como Maruxa anoaba o pano á cabeza, non? Bueno, sí que dibuxou a comarca de Chosmalal, que así se chamaba, pero tamén dibuxou a súa muller, non? Probablemente a persoa que che dixo eso de que hai tradicións que teñen que morrer estaba pensando no pano musulmán. Claro, e esa persoa, si cadra, non era galega ou non entendía a cultura tradicional galega. Estaba partindo de outras consideracións. Claro. Sí, sin embargo, claro, pé de humo precisamente para eso, porque cos anos, bueno, dando algún obradoiro sobre o pano, non? Nunha cuestión casi divulgativa, no sentido de mirade isto, que fermoso, o sea, ao final a forma de conectar ten que estar aí tamén, porque non o utilizamos. Non é algo que forme parte do cotiá como si que formaba antes. Entón, nesa escisión, volvamos a volcar a mirada aquí un pouquiño e entendamos o que temos diante, non? E que forma parte de nós e que é parte da nosa cultura visual tamén, textil. Pero sí que me din conta de que realmente nos conecta. O tecido ten unha parte, unha vinculación práctica, pragmática, humana, física, que nos conecta con todo o mundo. E foi moi fermoso porque unha das sabas que se teceron na casa dos meus avós, no tear pequeno que había, que tamén a traballei en arte, a fotografiei,
ensineilla en Amberes nunha tenda de segunda... Non era de segunda man, era de artesáns textiles de todo o mundo, Xapón, Noruega, moito de Xapón. E ensineilla. Dixo, espera un momento. E sacou unha sábana xaponesa que tiña no almacén, antiga, que era exactamente igual. E entón, para min, está aí. O sea, a cuestión é chegar a unha esencia das cousas donde a tradición, sendo galega, e reubicándonos aí, transmita como unha liberación tamén de... A tradición constitúese porque pola transhumancia, polo intercambio, pola miscelánea. E para min o aprendizaxe foi aí. Con ese statement que me soltou, dixe, no, pues neniña, ainda tes que chegar un poquinho máis á esencia porque non che están entendendo. Eu lembro deso que dis unha reseña dun disco do brasileiro Tom Zé, que é un cantor moi heterodoxo brasileiro, xa ten moitos anos, e é sempre moi vanguardista, é sempre enredante, e traballa con sons moi básicos, bueno, e retorce a linguaxe todo o que pode. E lembro esta reseña do disco que decía que todo que se fixera universal a forza de ir cara dentro, de facerse cada vez máis brasileiro, cara dentro, hasta chegar a un limbo, digamos, que podía ser universal. É que aí está, sí, absolutamente. É que ao final estamos todos conectados. Ti podes encontrar referencias casi exactas a túa vivencia en calquer lugar do mundo. Fai pouquiño estuve en Georgia e é que era... O rural de Georgia era Galicia en moitos lugares. Esas mulleres ortodoxas na igrexa cantando, os curas, eu sentíame na casa. Lín un artigo de David Rodríguez, que foi un dos referentes da temporada pasada aquí neste ciclo de conversas, que falaba de ti e que decía, claro, lonxe do estereotipo de diseñador gráfico que nos podemos imaginar ahora de hipster con bigotito que naceu despois dos anos 90, este é un señor de Bauhaus e de escolas Argadelos. Non sei nos vosos mundos, porque tanto a moda como pode que o cine, interpretación, espectáculo e a propia arte e en canto ao deseño, non sei se é difícil manterse auténtico. Non sei se hai certo postureo, permitideme a palabra, ou se é complicado manter a esencia e poder decir nun momento dado, pois isto non o coñezo, non o sei. Ou poder decir, isto non me gusta, non me emociona, non me chega. Ou se hai que manter, bueno, este rollo hipster do que falaba David. Eu estou totalmente fora de... Obviamente coñezo que se está facendo en moda, por exemplo, os desfiles, non sei, pero estou moi desvinculada do... De feito, rexeito bastante o postureo. Tamén vou por... Sí, creo que é unha búsqueda personal, polo tanto, o que me importa é manter como ese camiño e que me mova a curiosidade máis alá de o que se supón que teño que facer estando no momento no que estou, tendo os anos que teño. Moitas veces non se entende o porqué. Pasoume tamén bastante co de Hockney, no? En Praga decían, pero as prendas non están terminadas, nun artigo, no? Que ven un pouco a unha das preguntas anteriores, pero deume igual. Realmente non o considerei unha crítica que me marcara. Non se entendeu. Simplemente para min o vital é a coherencia e seguir. Que non é fácil estar pendente sempre das expectativas, non? E do que dirán. Sí, eu tamén é certo que xa teño moitos anos, entón xa pasei por o look de barbudo hippie, pola época de moderno con tupé, cando tiña pelo, obviamente. Entón, bueno, os hipsters tampouco me din nada hoxe en día, non? Porque xa... Pero sí que me interesa todo o que está sucedendo no campo profesional. Bueno, non só, tamén na literatura, ou mesmo na música, non? Pois a miña filla me bombardea con pezas de música de rap, bueno, en fin, acabo coñecendo un pouco todo, e me gusta buscar, sobre todo, cousas pouco convencionais, non? Que ás veces non acabas de entendelas ben, pero
hai que estar neso, non? Totalmente, o espírito do tempo, evidentemente estamos aí, coñecelo. Sí, máis ben hasta que punto determina o que fas. Esa é a cuestión. Bueno. As influencias entran constantemente e é fermoso porque esa é a cultura, como se conforma. Entón, está ben. O que a mí me costa un pouco máis quizás é como esa superficialidade que moitas veces acompaña estos ámbitos, ¿no? Estar en los sitios más... Bueno, pero en outras profesións é o mesmo, É o mesmo, sí, o sea, pero como que me crea certo rexeitamento. Parece un pouco unha distracción. Evidentemente ver películas fantásticas, fermosas, que responden ao ahora máis absoluto, emocionarte, porque ti tamén estás no ahora, eso é... ou ler un libro, pero... Sí, sin barbitas, ni... Bueno, ou non necesariamente. A imaxe física de cada quen casi o de menos. Que non sexa relevante, sí. É o que fagas. Non era o estereotipo que puxera David e que me fixera gracia como estereotipo, como modelo de perfil. Non o das. Non sei se tendes un proxecto soñado, un traballo, non sei se tes unha empresa que cada vez que pasas pola P9 e lle ves o seu logotipo dis, a ti cambiaba chego a cara. ou ti, algún, non sei, algún cineasta ou algunha cineasta coa que te encantaría traballar, un pintor que queiras volver a levar aos tecidos, desfilar nalgún sitio, non sei, que vos gustaría facer dentro de 10 anos, como soño? Eu xa o dixen algunha vez, a mí me gustaría traballar cunha cadea dun supermercado e facer as marcas blancas e facer a imaxe do supermercado. Bueno, é unha especie de soño pop que eu teño, porque eso sería unha maneira pois, de entrar en todas as casas, non? O sea, de comunicarte con toda a xente, non? Porque non hai nada máis democrático que un supermercado, non? De alguna maneira, non? Pero é difícil porque hai poucas empresas galegas e cambiar unha cadea dese tipo é complexo, non? Pero, bueno, xa digo, é un soño pop. Pero fantástico, o sea, pareceme diseñar o paquete do arroz, ¿no? De marca fantástico. Si, eu para min... Bueno, montarme o meu propio proxecto de marca, de moda, creo que non estou aínda nese momento, creo que hai como certos camiños que aínda teño que transitar, pero desde ter unha liberdade absoluta para crear as miñas coleccións con... Sí, ter o tempo para focalizar aí... E poñelas na rúa, entendo. Sí, teño que ver como levar eso de pintar a man... Sí, tense que definir, por eso creo que teño que, aínda me falta aí unha pequena búsqueda para ver onde me atopo tamén nesa industria, ou si ten que ser a través de eso, ou si ten que coller outra forma, ou... Pero, bueno, a intuición di moito e eu sempre me guío moito pola intuición nas miñas decisións e por ahora aquí sí que se vai marcando, ¿no? Que o camiño se vai facendo, pero sí, ter o tempo para dedicarlo aos patróns, á pintura, sí. Sempre lles pedimos aos referentes que nos traian algún obxecto persoal, algo que os defina, que lles traia unha boa lembranza ou mala, algo do que teñan ganas de falar. A ti ves hecho un caderno, non sei se segues debuxando os teus fillos, se seguen deixando debuxar por ti. Non. Eu teño moitos cadernos con dibuxos dos meus fillos, desde que ela tiña 3 anos e el 6, pero ata que xa de grandes deixaron de posar. E claro, dibuxar se non te están quietiños é moi difícil, sabes? Entón, claro, é todo un período, teño 200, 300 dibuxos un pouco decentes que se poderían xuntar, pero o dibuxo, claro, pois deixeino, claro. Pero eu desde sempre, desde hai, bueno, cando menos 30 anos, traballo con cadernos, no que, bueno, tomo notas, fago apuntes, en fin, ou enredas en algún momento nunha conversa de teléfono, bueno, procuro usar
tintas de cores distintas para que resulte un pouco máis divertido, non? En fin, son cadernos nos que ten de todo tipo de cousas, non? Desde escritos ou donde fago tamén uso como axenda, teñen formas moi diferentes, e xa digo, teño guardados desde hai 30 anos varias caixas. Aí había cousas moi bonitas, cousas descartadas. Non, son apuntes que igual moitas veces son simplemente unha lembranza para tal. Claro, combinas, hoxe en día todo o mundo combina o ordenador con notas, non? Notas que tomas en calqueira lugar, non? A min encántame ir a un bar, pedir un viño e estar ali matinando e tomando algunha nota, non? Ás veces non vale para nada, pero a outras sí. No había creación dese arquivo personal, esas libretas acumuladas, eso é... Bueno, sí, algún día se pode facer algo con iso, pero de momento non lle metín o dente. Pois eu pensaba en traer o pano da miña bisaboa, porque sí que como que creou moito camiño, o sea, abriu aí, pero non o tiña na miña casa na que vivo, pero sempre teño algo de fuxan. Quero decir, para min tamén está moi vinculado unha cousa coa outra. Pásanos a varios dos fillos de fuxan, que este ano ademais cumple 50 anos o grupo, pero a parte da danza e ese sentido de mirada sobre as cousas que che foron dadas, para min foi indispensable desde pequena. Sempre estuve rodeada de música, de recolleitas, de arquivo. Había moita historia detrás deso. Casi foi unha correspondencia con unha obriga, casi, eles transformaron coa música e dun xeito moi libre e moi visceral tamén, que o fixeron desde un lugar moi íntimo. E abriu ese camiño tamén a como me tomo o que fago, con que responsabilidade ou cara que ou a quen atinxe o que fago, e sobre todo ese respeto pola cultura e como contribuir a que siga crecendo, non? O concepto de legado, non? Total. Sí, legado orgánico. O sea, como facelo dende o orgánico e o íntimo, sí. Tamén lles pedimos aos referentes que deixen unha pregunta para os seguintes referentes. Co cal, vos tendes que responder agora o que deixaron Xavier Fortes e Margarita Ledo na anterior edición da conversa. A miña pregunta, que se me acaba de vir, porque Marga me acaba de poñer neste brete, é se o seguinte invitado, o seguinte referente, está contento coa súa vida. Ou que lle falta para estar contento coa súa vida. Exacto. Moi bo complemento. Eu podese decir que sí, que estou satisfeito, porque, a pesar de que non sempre o pasas ben ou non sempre acadas o que che gustaría, pero a verdade é que podo decir que sempre o pasei ben facendo o que fago. E teño esa gran sorte de facer algo, que a pesar de que moitas veces é laborioso, pero gozo facendo, e, por tanto, podo decir que sí estou satisfeito. Sí, eu tamén. Nese sentido da intuición, non? Que che di, sí, por aquí, sigue indo por aquí, pois creo que sí que estou aí. No lugar onde teño que estar e facendo o que teño que facer, aínda que ás veces é máis fácil ou máis difícil, ou hai máis certezas ou máis incertezas, non? Pero sí, é esa plenitude, sí, total. Eu espero que pasarades ben. Pasástelo ben? Moi ben. Moi ben, moi agradable. Para mí foi un anaco de conversa e de aprendizaxe fantástico, encantoume escoitarvos e quero vos agradecer que viñerades os referentes, de verdade, unha honra para mí. Moitas grazas. Moitas grazas a vos.